Cando o señor Rajoy negou o rescate bancario, falou de un crédito en condicións, bueno, en fin, extraordinariamente beneficiosas, casi nos fixo creer que ese crédito que pedían a Europa, ese rescate, bueno, era casi unha bendición do señor. Nos afirmamos que o señor Rajoy mentía. Mentía porque cando él decía que eso non iba a ter repercusión sobre as persoas, era falso. Nos afirmamos que rescate da banca era igual a saqueo do pobo. Bueno, hoxe xa está claro, non? Hoxe está claro que o señor Rajoy mentiu e que ese rescate bancario sigue significando saquear o pobo. Saquearán o pobo pola vía de aumentar o IVA e, polo tanto, os precios, en este caso xa de produtos básicos, de produtos de primeira necesidade, e seguirán saqueando ao pobo por esa vía que encetaron de aumentar impostos, tamén o IBE, para rendas medias e baixas, verdad? Mentras as grandes fortunas siguen exentas de pagar un solo duro e ao mesmo tempo baixando os salarios. E un calexón sin saída, é un círculo vicioso, é dende logo un cóctel absolutamente explosivo. Non mellorará absolutamente nada, sino que estas novas decisións empeorarán todo, dende logo, de maneira alarmante, non? E por eso, unha vez máis, nós estamos seguros de que por esta vía non se pode seguir así, que o goberno de Rajoy xa non ten, acabáronselle todos os fogos de artificio, xa non ten ningunha solución que aportar para mellorar as cousas e que sigue sendo necesario un cambio de rumbo. Un cambio de rumbo, outra política absolutamente diferente, non? E iso que...